Cando vostedes digan. Podemos? Sí. Bueno, pois como sempre, moi bo día. Moitísimas gracias por asistir a esta rolda de prensa na que, en primeiro lugar, pois creo que é obrigado que informemos da nova incorporación que tivemos esta semana no Grupo Parlamentario Popular, incorporación que ven sustituir ao novo presidente da Federación Galega de Fútbol, o noso excompañeiro, hasta fai uns días, Pablo Prieto, a quen, por suposto, pois desexamos o mellor nesta nova aventura profesional na que estou seguro que vai traballar arreo como xa fixo neste Parlamento ao longo destes últimos meses e para así continuar o bo traballo que levou a cabo tamén no mesmo posto nos últimos 10 anos Rafael Louzán, elixido recentemente novo presidente da Federación Española de Fútbol, a quen felicito tamén tanto por a súa elección como máximo representante do fútbol español como por esa sentencia do Tribunal Supremo que coñecíamos recentemente que o absolve dun presunto delito que finalmente non se acreditou. No lugar de Pablo Prieto ven a sumarse ao Grupo Popular Magdalena Pérez, concelleira delegada de Réxime Interior Persoal e Administración no Concello de Porto do Son, licenciada en Pedagoxía pola Universidade de Compostela e con ciclo superior en Animación Sociocultural e Turística, conta cunha ampla experiencia na xestión de servicios sociais así como na realización de actividades de tempo libre. Así que lle damos a máis cordial benvida a Magdalena. Estou seguro que vai aportar ao Grupo Popular toda a súa experiencia e coñecemento en áreas tan importantes como a educación, como os servicios sociais e como todo aquilo que ten que ver cos seus veciños na comarca. Ao marxe desta incorporación ao Grupo Popular, que xurará ou prometerá acatar a Constitución e o Estatuto como diputada ao comezo do pleno da vindeira semana, pois unha das cuestións que máis interese e preocupación nos espertou nesta semana foi o novo retraso que está a vivir xa a tramitación da transferencia da AP9 á Comunidade Galega no Congreso dos Diputados e os babéns do Partido Socialista respecto desta importante vía de comunicación para Galicia. Porque asistimos a unha nova decisión adoptada pola Mesa do Congreso de prorrogar unha vez máis o debate sobre a transferencia da AP9 á Comunidade Galega. E van xa 18 prórrogas, repito, 18 prórrogas do prazo de presentación de emendas dende a súa toma en consideración polo Pleno do Congreso alá por xaneiro de 2024. Prórrogas que ascenden a un total de 33 se temos en contas que sufriu esta solicitude de transferencia dende a chegada de Pedro Sánchez a Moncloa. Creo que Galicia e os galegos xa non podemos soportar máis tempo esta tomadura do pelo constante por parte dunha mesa do Congreso tutelada polos socialistas, que fai caso omiso a unha demanda aprobada por unanimidade neste Parlamento de Galicia e que tamén contou co voto favorable á súa tramitación no Congreso de todos os grupos parlamentarios agás vos. Entendemos que os socialistas galegos pinten menos que nada nas decisións que adoptan os seus correligionarios no Congreso, pero sería de agradecer que por unha vez, alo menos por unha vez, velaran polos intereses de Galicia e alzaran a súa voz ante esta nova burla e desprezo de Pedro Sánchez a todos os galegos. Porén, os socialistas galegos sorpréndenos agora coa proposta de que levarán ao seu Congreso priorizar o rescate da AP9, aparcando o que ata o de agora foi o seu obxectivo, remarcado, por certo, durante a última campaña electoral polo seu candidato, a gratuidade desta autopista. O que queda claro é que os socialistas galegos, logo da nova suba de máis dun 5% das peaxes que padecemos dende principio de ano, os que utilizamos a AP9, pois ven agora a gratuidade desta autoestrada como algo de importancia menor, o que supón un novo engano do seu candidato besteiro aos galegos. E deciden poñer o foco agora nunha nova estafa para os galegos, o posible rescate desta autoestrada. Dende o Grupo Popular, e como xa propuxo recentemente a conselleira de Planificación de Infraestructuras, unha reunión que mantivo cos usuarios da AP9 pasado 16 de xaneiro, estamos dispostos a que o Ministerio valore
a oportunidade de rescate desta autoestrada, tendo en conta, sobre todo, que coas novas bonificacións das peaxes anunciadas polo Goberno Central e que esperamos que algún día sexan realidade tanto para a AP9 como para a 53, o custo da indemnización polo rescate e o custo das bonificacións ata o final da concesión suponen importes moi semellantes. O que debería, a noso entender, facer reflexionar seriamente aos responsables do Ministerio sobre a posibilidade e oportunidade de proceder ao rescate a curto prazo da AP9. Pero que esta prórroga de rescate dos socialistas galegos choca frontalmente coa posición que veu defendendo o ministro Puente nas súas comparecencias públicas. Cito literalmente: inasumible para o Estado. E chegou a cifrar este rescate en máis de 4.000 millóns de euros. No, de novo, literalmente, tremendamente difícil e custoso, dixo máis recentemente o pasado mes de outubro nun debate celebrado no Congreso sobre a anulación da prórroga concesionaria da AP9, que, precisamente, saiu adiante a pesares do voto en contra de socialistas e novamente de Vox. En Galicia xa estamos acostumados a que os socialistas bailen nos seus posicionamentos en función do que máis lles interese políticamente en cada momento concreto, sin importar o máis mínimo o benestar e os petos de todos os galegos. Pero o espectáculo lamentable que están protagonizando coa AP9 xa non ten nome e creo que merece a repulsa pública non só do Partido Popular, senón de todos os galegos que se sintan estafados polos incontables cambios de discurso dos socialistas galegos sobre esta autoestrada. Diante desta situación, o Grupo Popular vén de rexistrar unha proposta de resolución neste Parlamento para a súa aprobación polo Pleno pedindo á Mesa e á Presidencia do Congreso dos Diputados que desbloquee a tramitación da proposición de lei de transferencia da AP9 a Galicia, acordando de xeito inmediato a finalización do prazo para a presentación de emendas e permitindo definitivamente que este texto avance cara ao seu debate e a aprobación definitiva. E agora, recollendo a proposta feita polo Goberno galego, ampliamos a iniciativa parlamentaria coa solicitude ao Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostible para que avalíe a oportunidade do rescate á AP9, tendo en conta, como xa dixen, que esta decisión sería máis económica que o mantemento das bonificacións das peaxes ata o remate da concesión en 2048. Dende o Grupo Popular imos seguir defendendo os intereses de todos os galegos e o único que pedimos, tanto ao Goberno de España como aos socialistas galegos, é un pouco de seriedade respecto das peaxes da AP9 e respecto da súa transferencia ou o seu posible rescate. Basta xa de que a AP9 sexa o mellor exemplo dos constantes agravios e desprecios de Pedro Sánchez a Galicia, prexudicando seriamente a nosa economía e prexudicando seriamente os petos dos galegos e dos usuarios desta autoestrada, así como a competitividade de sectores estratégicos na nosa industria e do transporte. E xa para rematar, e antes de poñerme a vosa disposición para atender as cuestións que consideredes máis oportunas, permitideme un recordatorio dunha efeméride. Permitide que hoxe traslade a miña máis sinceira felicitación á deputada máis veterana deste Parlamento, que hoxe cumpre nada máis e nada menos que 21 anos consecutivos ocupando un escano nesta Cámara, o que se traduce nunha presencia consecutiva de 6 legislaturas. Así que, compañeira Ana Pontón, felicidades por este aniversario. Desexámoste o mellor das sortes para que continúes moitos anos nestes bancos da oposición no Parlamento de Galicia, o que será, sen dúbida, o mellor sinal de que os galegos seguirán confiando maioritariamente nun goberno do Partido Popular, alonxado dese radicalismo e desas propostas demagóxicas das que tanto gusta a compañeira Pontón, para cumprir os desexos, por certo, de quen realmente ten o poder no BNG, a Unión do Pobo Galego, a formación marxista-leninista a que pertence, a que debe render pleitesía en todas e cada unha das súas decisións e accións. O dito, reitero,
moitas felicidades por chegar a 21 anos seguidos como diputada, algo que, sen dúbida, non está ao alcance de moitos galegos e galegas. Fai falta moita perseverancia e aguante para substituir tantos anos nos bancos da oposición, para subsistir tantos anos nos bancos da oposición, e todo isto sen saber durante todo este tempo o que é xestionar un só euro de cartos públicos. Non se pode negar o mérito. Pola miña parte, nada máis, poñerme a vosa disposición para respostar calquera cuestión que consideres oportuna sobre estes temas ou calquera outro do voso interés. Non hai preguntas? Pois se non hai... Sí, perdón. Perdón, que escoito un pouco.